Bienvenidos al club. Aquí está de nuevo Planetario, vuestro observatorio musical. Un día más, un jueves más, aquí en Radio Líder Santiago. Don Álvaro Viga, muy buenas, ¿cómo estamos? Muy buenas, señor Manu Planetario, Manu López iba a decir. Es que acabo de hablar con otro Manu de la casa. Bienvenido a esta tu casa. Sí, como siempre. En una temporada que está siendo un poco caótica, estamos teniendo problemas para cuadrar entre mis problemas físicos, mi baja laboral, tus horarios, está siendo un poco complicado, pero afortunadamente... Hoy se han alineado los astros. Los planetas, nunca. Los planetas. Nunca mejor dicho. Además, hoxe vamos a facer o programa en galego. Vale, pareceme ben. Correcto. Cambiar... dou por feito que a xente que nos escoita de fora de Galicia saberá entendelo, ademais a música é linguaxe universal, porque hoxe temos a un compostelán que así se definía aquí a micro pechado, e que hai pouco presentou un novo disco que dentro de nada vai estar presentando en Compostela, un disco que se chama Seres Queridos e que empeza tal que así. Houbo que contar algún segredo, andar a golpes coa imaginación. Houbo que soltar virxes e amuletos e romper o corazón. Saín de casa perseguindo demos, caín na trampa de algún cazador. Ainda recordo aberto o Ateneo e os domingos de baixón. Agora que estades todos o meu carón, teño que confesarvos algo. Ainda teño os mesmos medos e a vertixe deses anos. Ou non vos pasa a vos? Tomar atallos, perder o tempo, ver pasar o día no alto de Belvís, ir de gallito, chorar por dentro, saber deixalo ir. Colgan pensamentos dos meus pensamentos, non sei se temos aprendida a lección daqueles tempos onde o noso tempo era todo para nós. Houbo que contar algún segredo, andar a golpes coa imaginación. Don Tomás Porteiro, moi boas. Que tal? Benvido a Planetario. Encantado de estar aquí con vos, claro que sí. Eu sempre digo, cando me preguntan faz o programa de música ou de NBA, non sei que te digo, eu son polipatético. Ti eres polifacético, pero de verdade. Vimos de presentar o teu libro de poemas, sí, a veces rendirse. Sí. Sen solución de continuidade, aquí estamos xa presentando este Seres Queridos. Sí, bueno, son facetas que se tocan, non? Bastante, pero bueno, sí, podríamos decir que sí. Foron feitos en momentos distintos, pero é certo que os lanzamentos acabáronse por solapar, bueno, pues por distintas circunstancias. Tampouco foi así nada excesivamente pensado. Estaba pensando, Álvaro, cando marchaches ti a Fuerteventura? 2015? 14. Entón, creo que a Tomás non Marzo coñeceras todavía. 2014. Pois xa coñecías Sinestesia. De Sinestesia, sí. Xa en Radio Bradoiro xa fixemos algunha cota de historia con Sinestesia, sí. Pasou tempo, non, Tomás? Sí, bueno, Sinestesia como tal comezara no... O sea, a formación original baixo ese nome, pois en 2008, en segundo de bachillerato, vamos, o sea, todavía no instituto. Logo foron pasando distintos grupos e en 2014 se consolidou como cuarteto e xa sacamos como propiamente un disco, aínda que había 2 EPs previos que eu tamén, a verdade, co tempo empecé a aprendín a valorar como realmente as primeiras obras do grupo, así que realmente, pois sí, dende ata o 2021, 22 diría, no 20, non sei de cando o último disco, creo que 2023 que sacamos o disco, fixemos os 6-7 bolos de presentación e cesamos a actividade indefinidamente. Sí, foi a banda na que máis
traballei, foi o meu proxecto. Fixechedes un cese temporal de la convivencia. Sí, bueno, creo que todo apunta que é definitivo, pero nunca se sabe, non? Porque, bueno, tampouco Tamén lles pasou a eles, Claro, tamén unha cousa, non foi ninguna cousa traumática e nada, simplemente, bueno, creo que as bandas están un pouco destinadas tamén en algún momento a desaparecer, e sempre hai sensibilidades musicales e personales tamén distintas, e neste terreno que nos movemos, que é sempre entre o semiprofesional, o semiamateur, hai anos que tes moito chollo coa música, anos que menos, pois sempre require de unhas altísimas dosis de romanticismo que, bueno, que ás veces as enerxías non coinciden, digamos, e está ben soltar, o sea, sen máis claro, porque problema. Nos aquí en Planetario falamos moito do indie, non? Como en concreto no Estado español non é unha etiqueta estilística como pode ser en outros sitios ou como podería ser en outro momento, senón é que case unha cuestión de medios. O indie verdadeiro é ese, non? Non poder dedicarse profesionalmente, ter que compaxinar moitas cousas. Eso fai máis difícil que unha banda tire para adiante, pero non o fai máis fácil para un músico solista tampouco. Sí, non? eu creo que antes utilizaba tamén a etiqueta de underground, como cousas que están debaixo da terra, non están á luz dos focos. É certo que eu o indie do que ti falas, eu creo que fai máis referencia igual aos anos 90, sobre todo. E no 2000 sí que se convertiu como unha etiqueta estilística, que aí era unha amalgama que cabía. Sí, o que chamamos ahora, eu lle chamo indie stream, todo, ¿no? sí. Todo que se parezca a. Claro, o sea, non sei se o indie dos 90 igual relaciono máis con Los Planeta ou con Piratas ou algo así. Sí, bueno, ahora hai certa plataforma verde que te di que Leiva é indie. Entón, claro, ¿no? Pero incluso Leiva pues, podía estar encuadrado agora dentro de rock indie, entón, bueno, unha etiqueta que como todo, ao final, son as palabras sirvenos para nomear cousas nun momento determinado, logo simplemente estás nomeando unha realidade que non está existindo, non? Entón, bueno, pois o indie quedou aí esa idea dese rock de guitarras que nacía de independencia, pero que logo ao final foron os grupos. Durante un tempo foi o mainstream, non? Agora volve a ser un pouco máis nicho, aínda que, bueno, parece que sempre se está intentando revivir, non? Cada ano cunha banda nova. Unha carreira que parece que está chea de obstáculos, que hai que compaxinar con unha carreira profesional, como no teu caso de profesor. Como este camiño que recorres, estábamos mirando, ahora penso que 2018, 2019 xa tes cousas en solitario, hai que recordar que compaxinas tamén con Néboa. Sí, os primeiros singles foron, claro, un pouco xa antes da pandemia, con Sinestes estábamos un pouco parados e eu tiña ganas de tocar, sobre todo en formatos máis pequenos e que requeriran menos infraestructura e poder tocar en clubes e bares, que a min espacios que me gustan moito sen demasiada ornamentación, e sobre todo unha serie de cancións que non veía coa banda. Apetecíame tocar coa guitarra acústica, empezar a tocar co piano e incluso, bueno, pues fantaseaba, non? Con incluir outros timbres, outros músicos, non? Entón, bueno, pues xurdeu a oportunidade co meu amigo José Zas, que nos coñecíamos dende moito tempo e que, bueno, parte fundamental do proxecto, porque creo que se non escoitara as miñas canciones daquela, pues igual non tivera igual tomado a decisión e seguiría un pouco coa idea de montar unha banda ou algo así, e me daba así como un pouco de pudor isto de poñer o meu nome do rexistro civil, digamos, non? De feito, a casualidade quixo que me esquecera. Eu cometo moitas faltas de ortografía. Eu de pequeno sospeitaban se podía ser disléxico, logo simplemente era que non me fixaba. O nome artístico non lle puxen a til. Dime conta cando puxen xe, bueno, deixar así polo menos, pues, Tomás Porteiro en Spotify e Tomás Porteiro na realidade. Oye, pues mira, dá peo chiste, ¿no? De que tomas, ¿no? E logo se volveu a... En ese momento estaba con Néboa, que foi un momento con Néboa que bueno, que tocamos, entramos nunha xira de artistas en ruta por fora de Galicia, incluso estive un tempo de excedencia, bueno, sin emprego e soldo, bueno, digamos, de profesor, e paralelamente pois empezaba así a facer pequenas grabacións en distintos lugares, en estudios de algún amigo, en casa, ou empezaba a producir, e saquei un disco que non é un disco como tal porque non ten unha producción como disco, senón que é unha reunión de grabacións dispersas, de aí o nome Material Disperso 2018-2021,
como se fora unha especie de recopilatorio dun artista que todavía non sacara nada, non? Eso era un pouco tamén vendelo esa cosa. Grandes éxitos descoñecidos de alguén que non sacara nada, non? Parecíame interesante esa idea de como declararse absolutamente xa friki, non? Nese sentido. E funcionou incluso moi mellor do que esperaba, non? Porque, bueno, xa non, pues funcionou bastante ben ese falso recopilatorio de cancións. Claro, porque nos músicos soe pasar que quen acaba facendo temas máis acústicos ou en algún momento da súa carreira que soe ser un dos dous camiños, non? Ou se empeza polo pequeno e se van añadindo cousas, entón ese artista xeralmente quere vestir máis as cancións, ter unha banda, ou como no teu caso, estou pensando noutros casos máis coñecidos, de ter unha banda e chegar a un punto, vale, este camiño xa o explorei, co resultado que fora, agora me apetece buscar outra cousa, outras sonoridades, o que decías ti, non? Coa liberdade que te permite que o estar ti só, pois podes non tes que discutir con ninguén as decisións, non? Claro, eso é a parte, eu teño feito este proxecto, o disco anterior, unha época que estaba presentando singles, toquei con banda, non? Toquei con batería, con contrabaixo, con clarinete, unha formación un pouco distinta, fixemos 3 ou 4 concertos, e no disco están incluídos en distintos formatos, porque o disco realmente ten unha parte eléctrica moi pop, de 2-3 temas como unha estética pop, incluso con sintetizadores e tal, e outros que siguen recollendo esa parte como moi máis acústica e tal. A min gustame as dúas cousas. Agora dame, o sea, simplemente ir baixo o meu nome e poñer como en primeira plana ou compartir as cancións independentemente da produción e do formato, senón poder transmitir o núcleo desa idea, pois me permite tocar nun garito solo coa guitarra ou montar un concerto con máis músicos e pegarme ese luxo. Na miña cabeza por sonar suena, vamos, unha sinfónica, un coro de gospel, mil historias que me gustaría poder facer. Unha colabo de Tom York ou algo así. Se por mí dependera, vería unha cantidad de músicos tremendos, pero tamén autoimpúxenme a idea de a mí dame moito cansazo, hai xente que ten máis talento para eso, pero estar liando a moita xente para que veña a tocar comigo ou pagarlle ou enredala no proxecto, como eu creo que acaba sempre un pouco canso deso cando tes un grupo, que ao final é unha parte importante do grupo cando eres o que compón, alinear un pouco as túas ambicións, os teus desexos cos que están contigo, pois autoimpúxenme un pouco a idea de poder facelo eu solo. Incluso hai baterías que gravei eu e moitas cosas que gravei eu sen saber tocar ese instrumento como tal, e foi un proceso que me gustou, non? Non sei, nese momento creo que quería facelo así, estaba un momento máis solitario e tal, e quería leválo de outra maneira. Igual agora, pois, sí que collín igual un pouco de folgos ou de autoestima no proxecto de querer, sería capaz de vincular a máis xente, pero nese momento era un pouco unha travesía no deserto facelo desa maneira, e así como me impuxen a mí mesmo tamén. Estás falando dun xeito de traballar moi autoproducido, non? Ainda que despois pode haber un productor, pero nesas primeiras grabacións, esas primeiras maquetas, teño unha dúbida, onde pos o límite? Quero decir, non sei se no teu caso o tes moi claro, grabas algo, dis, me gusta, xa queda así, ou empezas a decir, se podes caer no erro de darlle demasiadas voltas, é dicir, voulle poñer isto aquí, isto agora yo vou quitar, porque claro, nun grupo, ao final, se debate, hai opinións, se chega, pero claro, debatir contigo mismo. Pois mira, deixalo ir, que a quebro disco, creo que teño 7 demos desa canción, distintos tempos, distintos instrumentos, distinta maneira de acompañar, a que máis voltas lle din, sen dúbida. E Victoria Abril tamén ten unhas cuantas, e sí, pero como tampouco tiña unha data de saída, era o que iba a facer, e que sempre ao final fago para min, isto ten que ver con un mesmo, non? E logo está o acto de, non sei se vanidade ou xenerosidade de compartilo co resto, pero sí, sí que hai que poñer un límite na preproducción e sobre todo na propia producción. Cando xa tomas a decisión de vou gravar algo para ensinar con Fon, que é o que me produxo o disco, tamén lle demos moitas voltas a moitas cousas, e aí era eu o que poña máis o límite. Decía esta frase
non sei a que se lle atribúe, pero moi manida isto de que as obras non se acaban, as obras se dejan. Pois esa idea, sí. Pois se te parece, escoitamos algún temiña deste Seres Queridos. Ahora falaremos do disco, do proceso, do título, dos temas que o compoñen, pero que xa que te temos aquí con esta guitarra preciosa. Mira, Álvaro, que guitarra máis bonita. A min calquera guitarra me chama a atención, pero esta... Eu que estou nese punto friki de tipo que todavía non sabe tocar a guitarra, por eso digo, pero leva un ano calquera aprendendo ou querendo aprender. Entón agora me fijo, estou como se fora adolescente, me fijo en todas. Estou aí que vexo así me pasa en Instagram, que non me salen nada máis que de suxerencias guitarras, non? Tendas de guitarras de non sei onde, mira esta guitarra non sei que. Aí está afinando. É o directo. Cosas de directo. La magia de la radio, algún tópico más que se nos quede. Los duendes de la radio, cuando hay algún error, cuando tenemos algún error. Porque unha afinación aberta quería traerla de casa, non me deu tempo. Estaba espabilando a sexta, verdade? Porque esa é outra, que as cancións non solamente varían os acordes e demais, senón que varían tamén as afinacións. En función deso, pois cambia moito o sonido. E bueno, se escoitades xente como Antonio Vega ou Glenn Hansard, escoitaredes cancións que teñen afinacións moi diferentes unhas de outras, e por aí ven a diferente sonoridade. Creo que xa está, non me coña aí. Que isto ten tamén no directo, ten o seu momento. Hai dous tipos de artistas, os que son capaces de falar mentres afinan e os que non, ti de cal eres? Xogou unha mala pasada aí o afinador porque na luz e tal e os sostenidos non collen, isto te vai en fa sostenido e bueno, pois vou a tocar a primeira do disco, así non vai ser un pouco distinta. Canción máis moi compostelana, así que, bueno, pois perfecto. Houbo que contar algún segredo, andar a golpes coa imaginación. Houbo que soltar virxes e amuletos e romper o corazón. Saín de casa perseguindo demos, caín na trampa de algún cazador. Ainda recordo aberto o Ateneo e os domingos de baixón. Agora que estades todos o meu caro, teño que confesarvos algo. Ainda teño os mesmos medos e a vertixe deses anos. Ou non vos pasa vos? Tomar atallos, perder o tempo, ver pasar o día no alto de Belvís, ir de gallito, chorar por dentro, saber deixalo ir. Colgan pensamentos dos meus pensamentos, non sei se temos aprendida a lección daqueles tempos onde o noso tempo era todo para non. Houbo que contar algún segredo, andar a golpes coa imaginación. Houbo que soltar virxes e amuletos e romper o corazón. Saber deixalo ir, saber deixarte ir, saber deixalo ir, saber deixalo ir. Deixalo ir, o tema que abre este Seres Queridos, que saliu a finais de enero, 23 de enero. o 23 de xaneiro, sí.
Non sei se coñeces a Eladio, se No, bueno, tes sí, trato con coñezo. él, se Sí. che vai demandar por No, non dereitos creo, no. ou se vai colaborar, unha das dúas. Mira, hai que buscar. queda aquí aberta, verdade, a posibilidade. Joder, Eladio, maravilloso que fai. E sempre lle seguín a pista. Coñecino moi rapaz eu con sinestesia, a primeira vez que fomos a tocar a Vigo a fábrica, que era técnico, e logo creo que tamén nos entrevistou nun programa na Galega, Ondas Indies con sinestesia e bueno, vino en concerto moitas veces, sí. Encantador, amigo da casa, Sí, Eladio sí, Santos, fantástico, sí. é unha pasada. Este Seres Queridos, que como estamos comentando, é unha especie de viaxe, un disco que levaba tempo grabado, Sí. que comentábamos na presentación do teu libro, que bueno, que adiaches un pouquiño, pois, para que non se pisara polo libro. Normalmente cos músicos a mí me gusta falar con vos tempo despois de que sai un disco para ver a recepción da xente e como o vedes pasado un tempo. Claro, neste caso, no teu caso xa sucede ese tempo dende que se gravaron os temas Sí, e demais. O sea, eu personalmente, claro, realmente acaba de sair, o feedback está sendo bo de momento, pero bueno. Pero digo, a túa sensación, como vives, porque eu sempre digo que os músicos estades sempre unha especie de viaxe no tempo, non? Gravades algo, normalmente pasa un tempo ata que se publica, despois tendes que facer gira, por certo, que ainda non o mencionamos. Sí, teño varias este historias. viernes, Este sábado estou no Modus, sí, aquí en Santiago. Sábado. O no, Benres 6 de marzo. Estiven en Xixón a semana pasada e esta semana estou en Compostela, logo Coruña, Cambados e logo despois do verán teño varias tamén por aí fora. Pero quero dicir, normalmente ides facendo unha xira de presentación de algo que xa gravaches hai tempo, que simultaneidades con ir compoñendo cousas novas, sí, claro. E non sei se hai un punto de distancia ou de decir, joder, é que onte compuxen isto e me apetece moito tocala, pero como vai ese camiño? Sí, claro, neste caso, o sea, eu fun compoñendo moitas cancións, pero tiña claro que había como unha liña concreta. O sea, neste caso sí que vi moi clara a coherencia entre as cancións, a coherencia temática destas 8, ademais houve un empeño de que a final Golfo quería que entrara, non encontraba un momento de gravala e incluín a demo realmente. O que sona é a demo gravada por min nun apartamento cheo de humedades en Covas, en Viveiro, onde estaba daquela vivindo por cuestións laborais, e tamén me fixo ilusión que quedase incluído unha demo realmente masterizada co resto de cancións, no? De aí que lle puxera bonus track. Lo que pasa é que estaba compoñendo como dúas familias de tema un pouco, temas que eu vía noutro contexto máis latino, con máis músicos tal vez, con outro tipo de arranxos e que quería facer con outra xente. Era un proxecto que tiña pendente cun amigo, onde había como máis presencia de cousas así, pues tipo bolero, tan, unha cousa máis así, non? Entón, para mí foi doado estes temas, ademais teñen que ver con un xeito de tocar, sobre todo de interpretar, e unhas cancións que están como moi vencelladas a unha música que escoitei, a unhas músicas, digamos, autoras que escoitei durante moito tempo que bueno, a mí se me alumbrou moi claro que tiñan que ser estas 8. E non me suele pasar, en ese sentido creo que dos traballos máis coherentes que fixen, aínda que a produción dos temas hai bastante variación. E moita xente me dixo que lle parecía un disco moi variado, a pesar de ser moi cortiños ou moito temas. Para min nunca tanta coherencia tiveron os temas entre eles, non? Sobre todo sacando 2 que foron uns singles que quedaron un pouco no medio dos 2 discos, Dejadnos vivir, que creo que ten entía de por sí sola esa canción, e Más palabras, que ten estaría a cabalo entre isto e o que quero facer agora, que ten este toque un pouco máis mediterráneo e tal. O resto para min teñen así, son contan unha cousa parecida. Ahora falaremos de influencias musicais e demais, pero evidentemente me imagino que te preguntarán moitas veces, eu vou sacar o tema, pero non a facer a típica pregunta do idioma de por que en galego, por que tal, senón como é que te nacen unhas cancións en galego, outras en castelán, porque simplemente salen así, devante algunhas temáticas a un idioma ou outro, porque no teu caso tires
galego Sí, falante, neofalante, son claro, digo, neofalantes, sí. activo dende aí pouco, por decirlo de algún Sí, xeito, bueno, por digamos conciencia, que- non nativo. Non sei se diría exactamente por conciencia. Eu creo que sempre, bueno, eu creo que iso é algo que nos pasa a moita xente que somos castelán. De feito, está vendo incluso un debate este ano, ¿no? esta semana con un influencer, creo que sempre foi galego. Bueno, non sei, algo me comentou a miña parella que sí que é galego falante de cuna e tamén ten algo que ver co meu neofalantismo, pero xa de antes. Houbo para min un feito clave que foi entrar a dar clase na educación secundaria, non? Ver tamén a percepción que había por parte do idioma dos rapaces e asumir que creo que sí que tiñamos unha responsabilidade, incluso aqueles que viñamos de falar castelán a casa, como o meu caso, e eu tive moi poucas referencias na familia, por decir que casi ninguna que falase galego. Entón realmente eu aprendín o galego na escola, afortunadamente, porque tiña profesores que respetaban o decreto, falaban en galego e tiña materiales en galego, e iso foi xa o momento definitivo. Pero xa antes, digamos, polo ambiente no que me movo en Santiago, é certo que determinados ambientes culturales en Santiago pois está máis, a xente utiliza máis o idioma, pois fun mudando, non? Eu falaba moi mal o galego con 16 anos, 17 anos. Incluso me daba certa vergonza, non? Falalo tan mal, ser galego, non somente ser galego, senón ser sensible a cuestión cultural, idiomática. Entón sí que hubo un proceso de, joder, tío, eu creo que tamén teño a responsabilidade de falar ben este idioma. Pero nunca me atrevín a escribir. Tamén o feito de estar en Neua con un grupo tamén que utiliza pois, ao revés que a min igual, pois, mayoritariamente o galego, ainda que hai cousas en castelán porque tamén compoña unha canción, e simplemente nunca me forcei a escribir en galego, porque eso creo que é algo moi personal, o feito de, porque aí a responsabilidade xa é eu personalmente coa calidade do texto e o que queras decir. Pero no momento que de repente vin que estaba preparado, que empezou de xeito natural a xurdir, claro, ou que non me sentía un impostor, sabes, claro, facendo eso. Por aí iba eu, non? Que entón empezaron a xurdir. Hai un xurdir. momento onde sí. xorde. Creo que a primeira canción que escribí en galego está no último disco de Sinestesia, que é Na Marxe, e a primeira vez que pensei que non estaba sendo un impostor e que non o estaba facendo por contentar a ninguén, sabes? Que simplemente estaba facendo porque me apetecía. E agora, pois, xurden de maneira máis ou menos natural. E así, aparte de xurdir, sí que me impoño que me gustaría que nos meus discos coexistiran as dúas linguas, porque realmente na miña vida agora mesmo coexisten as dúas linguas. Eu falo mayoritariamente galego a maior parte do tempo, pois porque a miña parella fala galego, porque no traballo falo fundamentalmente galego, porque a comunicación do meu proxecto, aínda que é certo que todavía sigue sendo mayoritariamente en castelán, como son un músico que fundamentalmente traballa dende Galicia, pareceme que ten máis sentido. Pero por eso tampouco vou renunciar a falar e escribir en castelán, porque é a lingua da miña nai, dos meus pais, é a primeira lingua na que me namorei, na que me desnamorei. Na primeira seguramente pois a lingua das cousas máis profundas que temos da niñez e da adolescencia pois están codificadas en castelán. E eu creo que é algo que é unha cuestión sempre moi personal. E que quizáis eu son castelán falante, bueno, tampouco vengo ao caso, pero a mitad da miña familia é de Madrid, co cal a min, para que me entendera todo o mundo, me educaron en castelán. Eu aprendín a falar galego moi tarde, eu falo moi mal, pero eu penso que o punto da normalidade está en que un proxecto como teu poida ter cancións en galego, cancións en castelán, sen que ninguén te meta ningunha caixa, nin que teña que darse un punto de vista político. Esa é a normalidade, é dicir, a meirande parte da xente usa os dous idiomas, ou un mellor co outro, o bilingüismo perfecto penso que non existe. Non vai existir nunca, claro. E a normalidade é esa, non? Sí, o sea, a normalización sería eso, que queda camiño, evidente, que sí. É certo que eu creo que estaba moito máis en nichos, getificado. Cando eu comecei a tocar en 2008, pois había os festivales dos grupos que cantaban en galego, onde había unha temática moi vinculada á propia identidade galega, a defensa da lingua, digamos, non política, porque creo que tamén eu fago canción política en certo modo, senón que era, digamos, proclamas e eslóganes moi claros e evidentes. O leitmotiv da a propia razón de ser, non, da banda.
E non ten nada de malo, porque creo que eso tamén foi necesario. No, A mí no, tamén me por molesta suposto. agora esta xente que de repente critica moito eso, non? A determinados grupos que no fondo, pois mira, tamén abriron camiño. É certo que ese tempo pasou un pouco, creo que agora está moito máis normalizado, pero non hai que tampouco esquecer que se cadra parte desa normalización que existe agora, que creo que aínda queda, sobre todo o feito de que ahora se empeza a ver grupos que salen fora de Galicia cantando en galego. O sea, eu vou a tocar a Madrid, a Gijón, canto en galego, non teño que dar ninguna explicación, como incluso a maioría das veces a xente agradece, que eu creo que a maioría da xente que vive no estado en contra do que poda parecer, porque hai uns que fan moito ruido, normalmente son bastante sensibles e reciben eso con moitísima, E que hai con que moitísimo apreciar amor. a Sí. riqueza pues, de vivir un estado plurinacional con moitas linguas, que o galla superamos Claro, máis catalán, sí. o galla tuveramos nocións de euskera Claro. e tantas cousas, e o que diste, non? Que haxa grupos que abertamente saian, ou, Claro. por exemplo, estou pensando un tipo con moito éxito, como Nacho Vegas, Sí, agora, por exemplo, que está reivindicando a lengua, sendo el realmente castelán falante, igual non sei se tivo máis ou menos contacto, pero pareceme que está... E aínda que non sexas castelán falante, por que non utilizar? Aunque non sexas galego falante, por que non utilizar o galego, non? Pareceme normal. E ao final que os protagonistas sean as cancións e non no idioma no que están escritas. Pois vouche pedir que nos cantes outra. Vale. Bueno, pois seguindo... Ahora vos vou cantar en castelán, entón. Bilingüismo armónico, non? Tedes Seres Queridos disponible en todas as plataformas. Recordade que este venres 6 de marzo está Tomás Porteiro no Paz Modus Vivendi na Praza Feixó, aquí en Santiago de Compostela. Está con la humedad esto, por tanto es un pelín irregular, pero... Tes na cabeza as seguintes datas, ademais de... Sí, mira, teño o... bueno, máis ou menos. En abril, 12 de abril na Crazy Cry en Cambados, logo nas Velvet Session, que é unha historia que montan en Don Giorgio en Coruña, en maio. Logo toco no Barco de Valdeorras, nunha xornada de portas abertas das rutas do Viño, nunha adega ali, non me acordo agora o nome. E logo a volta do verán teño Castillo de Polvazares, nun espacio que fa moita música, unha sala que digamos está aí como nun pobiño pequeno. Vou a Burgos e a... Mira, teño aquí a chuleta. E a Arca de Noé, creo, en Arca de Noé, non? Sí, en Vilar de Santos, o 27 de novembro. Sí, en Arca de Noé, sí. Castrillo de los Polvazares, o 28 de novembro. Exactamente. E Burgos. 12 de abril, Creixe que hai Cambados. 9 de maio en A Coruña, no Don Giorgio. 16 de maio en O Barco. 7 de novembro en Burgos. 27 de novembro Vilar de Santos. 28 de novembro Castillo de Polvazares, pero aberto a contratación. E Burgos, ¿no? Tamén creo que anda por aí. Sí, perfecto. Te digo, aberto a contratación. Sí, claro. Sí. Bueno, pois esta chamase La Casa Familiar. Hai moito de recordos familiares en xeral na miñas cancións, pero bueno, neste disco máis. E é que hai un crujido do parque da miña casa que é solamente capaz de facer o meu pai con os seus zapatos, e que é un sonido que me retrotrae moito a na infancia e tal. Las canciones que me hicieron llorar, los números que aprendí de memoria, vuelven cuando cruje el parque, como ejércitos que se han rendido. Esta noche no me voy a dormir, voy a quedarme contando estrellas, las mismas que mordí alguna vez y se apagaron cuando vino el frío. De algún modo siempre vengo a cerrar
bisagras y cerraduras, y encuentro una libreta del back y corazones en pintura. Esta noche no me voy a dormir, voy a quedarme fumando fuera por las cosas que vinieron después y por los dardos que aún nos quedan, por todo lo que perdí sin querer, lo que ganamos sin darnos cuenta. La casa familiar. La casa familiar. Un dos temas. O último, poderíamos decir, porque outro é bonus track. Sí, exactamente, sí. De feito, o outro xa cambia un pouco o foco, que é como máis a historia dun amigo, ¿no? Algo así. Pero, bueno, todos, de aí o título, seres queridos, ¿no? Todos forman o mapa de afectos, ¿no? De vínculos que temos. É unha cousa complicada, porque me imagino que no proceso de composición necesitas sacar as cousas de dentro, pero claro, cando implica a outra xente, hai veces que non debe de ser doado, non? As dúbidas de... Sí, tuve alguna mala jugada con eso, pero sí. Sí. Pero bueno, non pasa nada. Una vez que queda algo escrito, sempre é un pouco mentira, así que tampouco pasa nada. Alguén que lle parece un mal ou... O ben, ou mal, non sei, depende, sí, pero ou isto é por tal, ou isto é por cual, non? E ou xente que se ve reflexada neso, xente cercana, pero bueno, E algunha vez te pasou que alguén che dixo, mira, isto é por mí, e dicir, no. Sí. Sí, me pasou. Sí. Eso di máis do que de quen cho está a dicir. Sí, bueno, sí. Sí, aunque, claro, no fondo nunca sabes exactamente para se escribes para algo, ¿no? Ou para alguén. Podes ter, no fondo sempre unha proxección de ti mesmo, ¿no? Entón, podes estar pensando en algo, en alguén. No fondo hai cruzadas moitas persoas, historias, e ese creo que fai bonito. Eso é, dese xeito é cando todo se volve un pouco unha farsa e é unha canción que pasa a ser un pouco universal, non? Eu non creo moito isto de o puramente biográfico, non? É dicir, hai cousas biográficas miñas nas cancións, sí, por suposto, pero unha vez que escribes está alterado, deformado, non? O sea, todo... Quizás o máis biográfico é o enfoque, non? Ese enfoque punto de vista que che fai sentarte coa guitarra ou co piano. Digamos, a pulsión o caldo de cultivo, pues evidentemente son, como en todo, non? Como en calquera prácticamente expresión artística, son as cousas que nos pasan, non? E é certo que teño un tono nas letras, pois que urbano, de pérdida de relacións e todo eso, non? Pero tamén neste disco creo que ten un ton como un pouco desapegado, non? O sea, como que está visto con certa distancia, non? É máis reflexivo que emocional, creo, as cancións. O teño esa sensación, ou así o quixen facer, vamos. Teño un amigo músico que un momento que me dixo, que é cantautor, e me dixo, Manu, contame as túas penas, porque levo un ano moi feliz, non me saen cancións que son cansautor. Claro, total, no, sí. Eu, claro, a min inspírame moito historias dos demais, hai moita historia de outra xente, pero incluso cando estás contando esa historia aí pasa o proceso contrario, realmente aí estás falando tamén un pouco de ti, non? Claro, porque hai tamén un proceso de empatía, non? De ser capaz de poñerte nos zapatos de un amigo, dunha amiga, de outra persona, dun coñecido, que sabes que pasa unha historia que non todo ten que ser, non? E como as cancións están moitas escritas en segunda persona ou en primeira persona do plural, algunhas, eu sempre penso que son cancións que están como se fora unha conversa con alguén todo o rato, ou incluso cos meus amigos, co meu grupo de amigos, ou coa miña parella, ou coa miña familia. Noto como se as cancións estiveran faladas, non? Interpeladas nunha barra dun bar ou nunha sobremesa ou algo así. É como
concepto, digamos, na miña cabeza está visualizado dese xeito. Decía un músico que cando lle preguntaban por isto que non todas as cancións iban da súa vida, dice non teño unha vida tan interesante. Claro, ¿no? Sí, total. Está ben falar de temas sentimentales, emocionais, experiencias vitais, pero penso que tamén é importante ter memoria histórica en todos os aspectos. Estamos vivindo un momento onde hai moita xente que quere borrar cousas do pasado, penso que é importante reivindicalas. E vouche pedir para pechar, antes falabas dun tema que ten entidade propia dentro destes seres queridos, que é dejadnos vivir, porque me parece moi necesario, porque penso eu que non son da Arousa, pero sí que medio vivo ali, bueno, a miña familia de Portas, así que cuarta máis, cuarta menos. Teño familia en Caldas, así que igual somos aí uns cuartos al cuadrado. Roma e Portas. Me parece importante que se fale de unha época, de unha xeración perdida, unha xeración borrada, que quizáis con este punto que se dá agora a certos personaxes hai como unha especie de romantización de todo aquelo, e dejadnos vivir Fútbol Club, así que me gustaría que pecháramos con eso, que nos contes a historia. Sí, conto a historia primeiro, entón. Claro. Está guai porque, mira, esa canción para min é algo que é como un proceso de o poder, o bonito que ten a arte, non? Que é un pouco un diálogo anónimo con xente que non coñeces, non? Cando les libros ou tal. E realmente nace de un libro non especialmente cunha vocación especialmente artística, pero que un libro super guai, non? E que está super ben escrito e está moi ben documentado, digamos, que Fariña, o libro de Nacho Carretero, e que o colín no seu momento, e chamoume a atención. Eu coñecía un pouco a historia do equipo, bueno, pois porque eu creo que non sei en todo Galicia, pero dende logo na zona do Sanlés, que eu teño, bueno, a miña nai naceu en Vila García, pasei moitos veráns ali, miña irmá vive actualmente en Vila García, miña parella de Ribadume, quer decir, teño moitos vínculos, e ademais sempre tocamos moito por ali, sempre tivemos moita relación con salas de ali, con grupos ali, con xente de ali, entón, bueno, síntome, aunque sí que para algúns igual foi un pouco de apropiación cultural que viñera aquí un de Santiago a Fode chincho. Sempre hai, sí, claro, sempre. Que me vas contar que vivo no Grove? Sí, o fronteira do Fode chincho a veces, claro, pero cando lin o, bueno, ese capítulo que casi está feito un pouco en forma de relato, gustoume moito como conta, porque además creo que aí el se deixa soltar un pouco a pluma, ese capítulo periodístico tira un rollo máis relato, non? E está como moi ben documentado, e me gusta moito realmente o tono que escolle Nacho Carretero, porque conta tamén un pouco a situación dos 80, a falta de oportunidades laborales, a falta de información, por suposto, e conta realmente unha anécdota preciosa, non? Que creo que foi o que me fixo escribila, que é ese momento de gloria dos perdedores, non? Creo que todo aquel que en algún momento se sentiu un pouco excluído, non? Cal sexa o momento da vida, eses momentos de casi gloria, non? ou de figurar, ou de ter ese recoñecemento, pois creo que nos deixa unha sensación así, entre extrañeza e a satisfacción, non sabería tampouco agora, pero conectou con algo. Feito, conectou cunha historia que sempre conto tamén nos concertos, é que teño un recordo da infancia de un eu era moi malo ao fútbol, teño un recordo aí que a veces me na cabeza, que é un día na liga do colexio mandei un zambombazo e pegou uno larguero e se me rompió el corazón. Creo que foi a primeira vez que realmente me romperon o corazón, non? Entón, tanta xente sentíndose identificada neste momento. O a final do Celta contra o Zaragoza, que tamén o meto nunha canción, e mira que non son excesivamente futbolero, pero hai certa épica no fútbol que nos recorda a vida, ¿no? Que ás veces as cousas nos escapan por un Alejo, o penalti de Alejo. Sí, ás veces a vida se nos escapa por un momentito, ¿no? Por unha mala decisión ou por chegar tarde a un sitio, por calquera cousa, non? Entón, bueno, pois supoño que conectei aí coa metáfora futbolista e coa xeración perdida e incluso con, bueno, creo que hai tamén tanto tabú coas drogas e somos unha sociedade tan cínica con eso que
bueno, que me gustou o tono como contaba, non? Que hai que recordarlle a xente que as drogas non solamente son as drogas ilegais, porque hai algunhas que hai xente que fai bandeira de ir contra a droga, pero despois fai promoción das cañitas e las terrazas e esas cousas. Fai falta máis educación en xeral. Sí, totalmente. Bueno, pues con esto vamos para allá. Déjanos vivir, déjanos morir como nos dé la gana. No vamos a salir al mar ni ir a trabajar por un jornal. Lo que quería era soñar, cruzar toda la ría y no movernos de la fiesta, besarte y escapar, jugar entre las máquinas de las fábricas desiertas. Pero si nos retan al terreno de juego, saldremos a sudar la camiseta. En el tiempo de descuento, un minuto mágico hace que esta tarde se abra el cielo. Déjanos vivir, déjanos vivir, déjanos vivir, déjanos vivir. Te lo tengo que decir, en el infierno nos encontraremos. Tu cuida del chaval se parece mucho a mí, ahora ya lo entiendo. Lo que quería era soñar, cruzar toda la ría y no movernos de la fiesta, besarte y escapar, jugar entre las máquinas de las fábricas desiertas. Pero si nos retan al terreno de juego, saldremos a sudar la camiseta. En el tiempo de descuento, un minuto mágico hace que esta tarde se abra el cielo. Déjanos vivir, déjanos vivir, déjanos vivir, déjanos vivir. Pero si nos dieran otra oportunidad, yo no sé muy bien qué es lo que haría, pero estoy seguro de que no saldría al mar, ni iría a trabajar por una mierda. No, déjanos vivir, déjanos vivir, déjanos vivir, déjanos vivir.
Déjanos Vivir Fútbol Club, que ao final non sei se contamos que a anécdota do torneo. Bueno, sí, claro, contaba Nacho Carretero no relato, non? Que bueno, que os paisanos do lugar, os ollos do lugar, decíanlle sempre os rapaces que estaban tirados, en plan, a ver se vades a traballar, a ver se vades ao mar, non? Naquel contexto, non? Que non era fácil facer todo aquelo, e eles contestabanlle con moita retranca, pois dejándose vivir, déjame vivir. E presentaronse torneo de fútbol con ese nome, Dejándose Vivir Fútbol Club, e chegaron á final, gañaron, e ademais Nacho deixa claro o golaverás tamén, sin un xogo en contra, o sea que o tipo foi o premio Zamora, o porteiro, e logo, bueno, a parte tráxica, no? O sea, convertiuse nun símbolo esa equipa de fútbol, porque anos despois, pois, creo que solamente quedan 2 con vida, e todos morreron moi novos, pois, por algún tipo de circunstancia vinculada a heroína, xa fora sobredosis, sida ou fiel refrexo do que foi esa xeración perdida por culpa da heroína. Hai historias tanto por Galicia como por País Vasco, como por Vallecas en Madrid, o sea que ao final é unha que distí algo bastante transversal a todo o Estado, e en concreto en Galicia, pois aparte pois por todo o tema do narco e tal. 6 de marzo, este venres no Modus Vivendi en Compostela, 12 de abril no Crazy Cray de Cambados, 9 de maio Don Giorgio Velvet Sessions en A Coruña, 16 de maio Adega Roandi, xornadas de portas abertas en O Barco. Tomás Porteiro presentando este Seres Queridos. Xa sabes que Planetario é a túa casa, cando queiras, aquí estamos. Moitas gracias a vos pola chamada. Álvaro, Ven aquí caladiño escoitando, claro, pero ti podías falar, No, pero por ti me ven aquí escoitando, disfrutando maravillosamente ben, e agradecendo a visita esta charleta que máis formato podcast, que onde non se importa o tempo, que moitas veces na radio chega o tempo, chega a verdade é que hai que falar o que temos que falar, falouse o que tiñamos que falar, primeira parte, que ainda quedou moito por diante, e nada, concerto recomendado para todos os que nos estén escoitando e vendo, porque son esa música que acompañou a Santiago durante un tempo prácticamente todos os días, e agora chama a atención que haxa pois un concerto en tal sitio. Hai que ir recuperando, hai que recuperando. Antes chamaba a atención o local que non tiña un concerto en directo. Sí, estáse recuperando un pouco. Agora está, por certo, que por eso hai que poñer en valor, sí. Hai que apoiar a xente como o Riquela. Moi malos. Sí, houbo anos de baleiro total, Eu que a miña formación musical é estar nos bares, fundamentalmente. E además toquei de guitarrista no Resaca Brothers, que bueno, non comentamos, pero formo parte indispensable da miña carreira musical, porque estive abrindo as jams de blues aí durante 5 anos, e están retomando, están tocando moito blues no CUM, nas crechas, claro, están facendo tamén. Hai que reivindicar a Casa das Crechas, a Borriquita, Arume, Riquela, Modus Vivendi. Están facendo programación semanal de xente local, de cosas de blues, de jazz e tal, e aí hai unha escola, hai unha canteira, sempre houve un nivelón de músicos nunha cidade como Santiago que non lle ten nada que envidiar E deixame recordar, fora de Compostela, pero que xente se atreve, como por exemplo en Bertamiráns no Transistor, sí, tamén, que ten incluso máis mérito nun sitio que casi dormitorio a veces, atreverse tal. No, por eso digo que está unha aposta moi valiente, que hai que aplaudir, e que é algo que axuda a fixar población tamén. É algo que sempre se esquece, creo, no discurso político, non sempre está falando dos servicios básicos, que é fundamental, colexios, supermercados e hospitais e centros educativos, pero creo que a cultura é fundamental para, sobre todo para a xente nova que se quede aí, ¿no? Máis cultura, menos co-living, é o que nos fai falta. Sí, pronto volvemos cunha nova entrega de Planetario, cando non lo permitan os horarios. Cando? Quen sabe? Pero seguramente repetiremos este formato, A xente lle gustou moito o que fixemos con Luis Fercán, este con Tomás Porteiro, así que faremos máis monográficos deste estilo, con música en directo. Así que moitas gracias por estar aí ao outro lado. Volvemos. Sei ben que o tempo berrará